Vamos de Cafayate a Cachi e para eso pois temos que facer unhas maniobras como ir hasta San Carlos en transporte público. Entre San Carlos e Angastaco non hai forma de ir en transporte público, entonces vámoslo intentar facer a dedo, pero bueno, é unha carretera de terra, non sabemos se hai moita afluencia de coches, se nos vai ser fácil, se nos vai ser difícil. Por esta zona hai algo que nos chama especialmente a atención, que se chama Quebrada das Frechas, que ten moi boa pinta, entonces é unha das razóns polas que queremos ir por esta ruta, pola Ruta 40 se chama. Aquí nos deixou o primeiro coche, que viven nunha desas casas, e agora a esperar aquí a que pase outro coche. Podemos estar aquí todo o día. Pueblo moi chulo, así pintado todo de blanco. Parece ser que se mantén máis ou menos intacto desde o 1800 e algo. E é un pueblo pequeniño, é bastante complicado chegar. Desde Salta, bueno, non é tan difícil, pero desde Cafayate son como unhas 5 horas de camiño de terra. Entonces, respiras un ambiente moi tranquilo. Mira, esa é a iglesia, que molou un montón porque o seu techo e antes o suelo, ora non, estaba feito de madeira de cardón. Bueno, que conocemos aí como un cactus. E este é a plaza do pueblo, que como todos os pueblos máis ou menos hai unha plaza central e o pueblo alrededor. E xa, vamos agora en busca duns miradores, mentras a luz non lo permita, e a descansar, que foi un día duro. Hasta que dijeras se deja. Quedamos ás 10:15 cos últimos que nos recolleron onte, facendo dedo, e como tamén van para Salta, pois ofrecéronse a virnos a buscar por onde o hostel, bueno, por onde o albergue, máis ben, e ir xa con eles para Salta. Entonces está moi ben, porque se fóramos en autobús, o autobús non vai parando, e estes, pois probablemente vayan parando en todos os sitios así máis chulos. Un dos meus obxectivos desde antes de salir hacia aquí era atopar este sitio. E o sol está en contra, pero a ver se pudera ver. Todo o que alcanza a vista son cactus, bueno, cardóns, perdón. De 80.000 semillas que pode lanzar un cactus, solo unha, con suerte, chega a germinar. Durante os 5 ou 10 primeiros anos, os cactus medran moi lentamente, entonces poden chegar a medir 5 centímetros. Que pasa? Que teñen moi pouquiño espacio para almacenar agua, entonces moitos morren de deshidratación. Cando xa son máis grandes, como este, poden chegar a medir 10 metros de alto. 10 metros, pois xa teñen moito máis espacio, entonces no verán, que cando é época de chuvias, absorben toda a agua e hinchan. Despois, as súas follas son as espiñas, ao ter moi pouquiña superficie, non perden casi agua a través delas, e ademais dalles protección. A piel é
impermeable, polo que tampouco perden agua, e teñen raíces profundas, onde captan a agua de abaixo, e raíces superficiales, onde captan agua que se condensa nas espiñas, cae en forma de gotas, e é absorbida polas raíces superficiales. Os cactus botan a flor en primavera. Para que un cactus bote flor ten que ter polo menos 80 anos, hasta os 80 anos non empezan de florecer. E esta é un pouco a historia dos cactus, que é moi interesante. O guía que está aquí contou que os primeiros 80 anos os cardóns crecen moi pouquiño porque gastan casi toda a súa energía en desarrollar unhas raíces profundas para chegar á capa freática e poder obter auga. Entón, a partir dos 80 anos sí que crecen un pouco máis rápido, en torno a uns 3-5 centímetros por ano. Hasta os 80 anos crecen milímetros por ano ou incluso nada. E o dos colorines das montañas débese a que en algún momento aquí hubo como un gran lago, e cando chocaron as placas tectónicas e esta cordilleira emergeu, os minerales en contacto co oxígeno empezaron a oxidarse, e en función do mineral que sea, oxidan un color diferente. Entonces, aí vemos o rojo, o amarillo, o verde, como blanquecino, vale, e arriba de todo, non sei se é vegetación, exactamente non sei o que é. Entonces, todo o que nos vamos encontrando por aquí, que vemos de diferentes colores, é que se oxidou cada mineral en un color diferente. Mola o camiño, E agora estamos en Salta e estamos subindo hacia un dos seus principales atractivos, que é o Cerro de San Bernardo. 1070 escaleiras. Estaremos por aquí, por a 150. No, más. Y nada, vamos a ver qué tal. Ahí está.